Silleda ven de recibir unha labazada política, pero sobre todo económica, por parte do presidente do patronato nunha manobra partidista. Así valorou a alcaldesa de Silleda, Paula Fernández, a xuntanza que mantivo este venres co conselleiro de Presidencia, Alfonso Rueda. O responsable autonómico adiantoulle á rexedora que a vontade da Fundación era abonarlle o Concello en concepto de pagos do IBE e do IAE únicamente a cantidade de 240.000 euros, o que suporá unha reducción de 860.000 do 1,1 millóns que se pactara no convenio inicial. A proposta completa seralle remitida ao Concello o vindeiro luns, pero Rueda xa adiantou que a reducción se debe a que o padroado quere imputar agora unha serie de facturas dende 1992 en adiante que estaban pendentes de abono, o que se traduce nunha débeda do Concello maior do que se recoñecerá na sinatura do convenio.